último acordo, que explicará máis polo miúdo a Conselleira de Economía, ten que ver cun sector fundamental en Galicia. Estou a falar do sector da automoción, un dos motores da economía galega, máis de 200 empresas, máis de 25.000 persoas que dependen directamente deste sector. De feito, foi un dos 10 sectores que a Xunta declarou estratégicos e que, ademais, está a vivir a súa propia revolución industrial coa chegada do vehículo eléctrico. Por tanto, iso vai requerir moita transformación, moitos esforzos. A Xunta de Galicia xa ten en marcha, tanto o ano pasado como este, axudas por valor de casi 60 millóns de euros, axudas directas para apoiar a transformación da cadea de valor, e o que fixemos hoxe, e agora explicar a conselleira, é darlle o visto e prace ao plan director do sector da automoción de Galicia, que vai estar dotado ata o ano 2027 de 230 millóns de euros. Ao mesmo tempo, explicará tamén ela, autorizamos crear un rexistro de puntos de recarga de acceso público para vehículos eléctricos, que é unha das condicións para que todo o que ten que ver co vehículo eléctrico se poida desenvolver en condicións axeitadas.